Ben, neste novo vídeo imos centrarnos na representación gráfica de funcións, pero antes de nada imos repasar os conceptos principais relacionados con este tema. Lembremos que unha función é unha expresión que se representa desta maneira, onde f é o nome da función, sys é a variable independente, unha letra que poderá tomar distintos valores, e aquí á dereita temos a expresión da función que contén as operacións que lle faremos aos valores de sys para obter os valores da función. Isto opera da seguinte maneira. Supoñamos que así lle damos valor, por exemplo, 1, sustituímos sys por 1 na expresión da función e obtemos f de 1. F de 1 é multiplicar 2 polo valor que acabamos de introducir e obtemos como resultado 2. Decimos que 2 é a imaxe de 1 pola función f. De igual maneira, se en lugar de 1 introducísemos outro valor, por exemplo 3, teríamos f de 3, multiplicaríamos 2 por 3 e obteríamos agora como novo valor 6. Diríamos neste caso que 6 é a imaxe de 3 pola función f. Ben, isto pode representarse como se fose unha máquina na que nos introducimos valores de sys, por exemplo, introducimos o valor 3, a máquina contén a fórmula que vai operar e cando operamos esta expresión utilizando sys igual a 3 obtemos o valor 6, 2 por 3 é 6, de modo que 6 é a imaxe de 3. De igual maneira, se antes introducíramos en lugar de sys o valor 1, obteríamos 2 por 1, 2. Ben, cando facemos isto en repetidas ocasións é conveniente elaborar unha táboa de valores na que colocamos como primeira columna os distintos valores da variable independente de sys e na segunda columna as súas correspondentes imaxes que representaremos desta maneira, ou tamén en ocasións representamos desta outra maneira. Ben, por exemplo, para sys igual a 3 obtivemos o valor 6, ou ben para sys igual a 1 obtemos o valor 2. Poderíamos continuar con máis valores, por exemplo, para sys igual a 0 obteríamos 2 por 0, que é 0, para sys igual a menos 1,5 obteríamos menos 1,5 por 2, que é menos 3, ou ben, para sys igual a 5 cuartos obteríamos 2 por 5 cuartos, que son 10 cuartos, ou que é o mesmo 5 medios. Isto é o que chamamos a táboa de valores e vai ser moi útil porque nos permite representar estas asociacións, estas correspondencias en forma de puntos que se poden representar
nun gráfico cartesiano e así obter unha idea gráfica do comportamento da nosa función. Lembremos que a nosa mente está preparada para recibir moita información gráfica de forma moi fácil, por iso a gráfica da función vai ser algo moi útil. Como decíamos, 3 está asociado con 6, 3 correspóndese con 6 e creamos a partir de aí un punto. 1 está asociado con 2, a 1 correspóndelle 2, a 0 correspóndelle 0 e imos creando distintos pares ordenados que representaremos posteriormente. Ben, imos entón facer a representación gráfica de algúns deses elementos e facémolo aproveitando esta nova ferramenta na que temos o noso plano cartesiano, temos os dous eixos de coordenadas, o eixo horizontal, o que chamamos osis, ou tamén eixo de abscisas, o eixo vertical, ao que chamamos OI, ou tamén eixo de ordenadas, e sobre esta gráfica cartesiana representaremos os puntos. Por exemplo, un punto como este, que tería coordenadas 3, 3. É un punto que está desplazado 3 unidades á dereita e 3 unidades arriba tería coordenadas 3, 3. Ou, por exemplo, un punto como este, que tería coordenadas menos 4, negativo porque vimos en dirección á esquerda, e 2 en sentido ascendente. Ben, imos representar entón os nosos puntos, os que obtivemos anteriormente na tabla de valores. Estes que temos aquí, por exemplo, 3, 6, 1, 2 ou 0, 0. O punto 3, 6 representámolo e aquí apareceu 3, 6, efectivamente, as coordenadas son 3 en horizontal, 6 en vertical. O punto 1, 2 aquí o temos, ou ben o punto 0, 0. E aparece este novo punto. Ben, son 3 puntos que proceden da tabla de valores, por tanto, son 3 puntos que proceden da fórmula da función. Se tratásemos de unir estes 3 puntos mediante unha liña, apareceríanos unha recta. E observamos que esa recta recibe por nome o nome de f, coa súa fórmula, e ademais esta recta contén aos 3 puntos dos que falamos hai un momento. O punto B, o punto C e o punto D. É evidente que esta recta contén moitos máis puntos e calquer outro punto que estea sobre esta recta vai ser un punto que estea tamén na tabla de valores e que proceda da fórmula da función. Por exemplo, un punto como este tería coordenadas 2, 4, é un punto que está sobre a gráfica. Se volvemos atrás, o punto 2, 4 corresponderíase con x igual a 2 e y igual a 4. É dicir, 2 está asociado con 4, efectivamente así, porque f de 2 é 2 por 2 é 4. Ben, por tanto, os puntos que están na gráfica pertencen á función e os que non, por suposto, non estarían na tabla de valores. Por exemplo, este punto de coordenadas 4, 1, cando comprobamos o punto 4,
1, si queremos introducilo na nosa tabla de valores, teríamos 4, 1, entendemos que 4 está asociado con 1, ou sexa que f de 4 é 1, cousa que non é certa. Se nos introducimos 4 na nosa máquina, o valor que obtemos é 8, que non é o que tiñamos previsto, non é 1. Por tanto, esta asociación é incorrecta. Por tanto, este punto non está sobre a gráfica. Ben, desta maneira temos unha idea gráfica de como se comporta a nosa función. Para aclarar un pouco máis estas ideas, aquí temos todos os puntos que están sobre a gráfica e poderíamos ver aquí a súa primeira coordenada e a súa segunda coordenada. Por tanto, poderíamos ver a asociación, a correspondencia da función. Por exemplo, neste caso, teríamos x igual a 2 e igual a 4. 2, 4 é un punto da gráfica, é dicir, f de 2 é 4. Como tamén sucede así, por exemplo, con este outro punto, que ten coordenadas menos 2 e menos 4. De maneira que menos 2 está asociado con menos 4, ou de outra maneira, f de menos 2 é menos 4. Ben, isto podemos facer con outras funcións, por exemplo, esta nova función, e observamos que a función que temos agora ten por fórmula 3x, cambiamos o 2 anterior por 3, e o resultado, o que observamos, é que a gráfica volve ser unha recta, pero neste caso é máis inclinada, ten maior pendente que a anterior. Poderíamos probar con máis fórmulas deste tipo, por exemplo, esta nova fórmula, na que agora si se está multiplicado por 1, ou que é o mesmo, poderíamos poñer simplemente x sin o factor 1. Observamos de novo que sigue sendo unha recta, neste caso un pouco menos inclinada, menos pendente que as anteriores. Poderíamos traballar con funcións como, por exemplo, esta outra, menos 4x volve ser unha recta, e aí teríamos os puntos que forman parte desa recta. Por exemplo, un punto como este, de coordenadas 1, menos 4, está na gráfica, quere decir que nesta nova fórmula 1 está asociado con menos 4, ou tamén f de 1 igual a menos 4. Efectivamente, se en lugar de 6 poñemos 1, obteríamos menos 4 por 1, que é menos 4. Ben, podemos traballar con fórmulas de moi distintos tipos, e aquí imos ver unhas poucas máis. Por exemplo, observemos esta outra, unha nova función, neste caso a fórmula é xa distinta das anteriores, un partido por a nosa variable independente, un partido por x, e observamos que a gráfica agora é bastante máis complicada. Ten dúas ramas separadas, e os puntos que están nesta gráfica, por exemplo, este punto de coordenadas 1, 1, está na gráfica, quere decir que 1 é a imaxe de 1, ou se queremos que f de 1 é 1, efectivamente, cando en lugar de 6 poñemos 1, temos 1 partido por 1 igual a 1. Ou, por exemplo, este outro punto, que ten coordenadas 2, 0,5.
quere decir que 2 está asociado con 0,5, efectivamente f de 2 sería 1 partido por 2, que é 0,5. Poderíamos traballar con puntos, por exemplo, como este. Neste caso, x é menos 1 medio e y vale menos 2. Quere decir que f de menos 1 medio é menos 2. Si en lugar de x colocamos menos 1 medio, obtemos 1 partido por menos 1 medio, que é menos 2. E desta maneira podemos traballar con multitude de funcións distintas. Por exemplo, esta outra, na que vemos unha parábola, e aquí teríamos un punto desa parábola de coordenadas menos 2, 4, quere decir que f de menos 2 é 4, e por suposto, como sempre, f de menos 2 calculase substituindo x por 2, calculamos o cuadrado de 2, dá 4, f de menos 2 é 4. Ou, por exemplo, este outro punto de coordenadas 1, 1, f de 1 sería 1 ao cuadrado, que é 1. Ou incluso este outro punto de coordenadas 0, 0, f de 0 sería 0 ao cuadrado, que é 0. Por tanto, xa sabemos, a partir dunha táboa de valores, cal é a forma de obter a gráfica. Ben, para volver ás nosas actividades, ás nosas páxinas, aquí temos unha explicación da representación gráfica de funcións. Como a partir dunha táboa de valores se pode obter unha representación gráfica? Ben, acabamos de velo. Aquí temos a táboa de valores e podemos representar os nosos puntos 0, 1, 1, 1, 2, 1, etc. Podémoslo facer desta maneira: o punto 0, 1, o punto 1, 1, o punto 2, 1, o punto 3, 4, ou ben o punto 4, 6. Poderíamos pensar en unir estes 5 puntos e, en principio, parece extraña a forma que nos daría. Non é unha recta, non é unha forma recoñecible, entón sería conveniente investigar de que tipo é esta gráfica. Outro exemplo, a partir dunha táboa, o punto 0, 0, o punto 1, 4, o punto 2, 5, o punto 3, 5, 4, 5, 5, 3, 4, perdón, 6, 3, e teríamos aí de novo outra representación gráfica un tanto extraña, porque non é unha forma tampouco recoñecible. Ben, aí teríamos a nosa gráfica. Esta é a forma en que, a partir dunha táboa de valores, somos capaces de ter unha imaxe gráfica da nosa función. Pero tamén a partir da fórmula, por suposto, podemos obter a nosa gráfica. E pasamos, de todos os xeitos, pola táboa de valores. A partir da fórmula, temos que calcular as imaxes e dai representar os puntos. Para x igual a 1, aplicamos a fórmula e f de 1 sería 1 partido por 1, que nos daría 1. F de 2 sería 1 partido por 2, 0,5. F de 3 sería 1 partido por 3, 0,33 periódico. F de 4, 1 partido por 4, daríanos 0,25. F de 5, 1 partido por 5, danos 0,2. Ou ben f de 6, 1 partido por 6, que sería 0,17, arredondando, porque é un decimal periódico
periódico mixto. Ben, se queremos representar estes puntos, imos decirlle que non los una e facémolo desta maneira. O punto 1, 1 témolo por aquí, o punto 2, 0,5, 2 e 0,5 estaría por aquí. O punto 3, 0,3 e teríamolo máis ou menos por aquí. O punto 4, 0,25 aquí arredondou, sería algo así. O punto 5, 0,2 estaría por aquí. E o punto 6, 0,17 tamén nos arredondou, que o teríamos máis ou menos por aquí. Ben, se observamos esta unión de puntos, sí que se nos parece en certo modo ao que tiñamos anteriormente, que era a nosa gráfica esta. Por tanto, tanto a partir da fórmula como a partir da tabladores somos quen de obter unha imaxe, unha gráfica da nosa función.